Bueno, abrimos a palabra ao público tamén, se quere intervir ou comentar algunha das cuestións. Bos días. Bueno, o primeiro que teño que decir é que estou realmente asombrado, sinto vértigo da cantidade de datos que estou recollendo nas diferentes intervencións. Non as de agora solamente, as de pola mañán. Descoñecía efectivamente o numeroso equipamento de centros que existen nas diferentes provincias e ao longo de Galicia, porque eu tamén conozco algúns centros culturales ou artísticos en povos. É vértigo tamén cando se fala de colectivos, de grupos. Eu xa diría que estamos vivindo unha auténtica edade de ouro. É dicir, isto ten únicamente, para min, algúns inconvintes dos que falarei pola tarde. Ahora solamente quero facer dúas cuestións, dúas preguntas que me interrogo a decana de Belas Artes. Unha, que me diga o número de licenciados que hai todos os anos en Belas Artes. E outra, o número de doutoramentos. E a terceira, que me gustaría, é saber os procesos de selección do profesorado, que conozco algúns desde que se abreu a facultade. Todo eso porque entendo que a educación, que é fundamental, ten que implicar un mínimo de excelencia. Bueno, agora xa non salen licenciados, salen graduados, pero entran cada curso 130, poden rematar cada curso 118, quero dicir, non estou dando o dato exacto porque a universidade distingue os que rematan a carreira nos 4 anos a aqueles que van deixando o TFG, por exemplo, e tardan máis anos. Entonces, a taxa de éxito a universidade vai dividindo quenes acaban no curso que toca. Pero sí que é verdade que entran moitos estudantes, creo que temos unha taxa de abandono menor que noutras carreiras, logo están, agora mesmo temos 3 másters, 2 deles peligran para o ano que ven por falta de alumnado, por ter menos dos 20 que exixe, o mínimo que exixe a Xunta de Galicia, peligran estes 2 máster, e logo no doutoramento se dá a circunstancia de que só entran 11 persoas, están entrando 11 persoas e varía tamén moito o número de teses doutorais que se leen o ano, pero tamén hai un gran abandono no doutoramento no sentido de que hai moitas persoas que sin unha beca que lle axude na súa investigación, abandonan a tese pola metade ou a retoman nun novo plan de doutoramento moito máis adiante. O proceso de selección, eu non sei como foi xa hai máis de 25 anos, eu fui unha alumna da segunda promoción, supoño que o UET ten algunha experiencia que podei contar. Agora mesmo tamén hai un tapón xeracional clarísimo, porque as maneiras de contratar na universidade son os departamentos, os distintos departamentos os que contratan, non é a facultade, digamos, non intervén o decanato, según coas xubilacións, coas distintas xubilacións, por exemplo, cada departamento vai calculando que figura lle deixa sacar a universidade. Cando se fala da precariedade, por exemplo, unha das maneiras de entrar na facultade, que foi, no meu caso, cando eu estaba traballando no CEGAC, que éramos falsos autónomos tamén, agora non son funcionaria, antes no CEGAC éramos falsos autónomos, e era unha situación, quero dicir, sempre hubo situacións excepcionais dentro da xestión do arte contemporáneo, non? En todo caso, eu sentíame unha privilexiada por poder traballar no CEGAC e empecé a dar clases na facultade como asociada.
Os contratos de asociados son para profesionais que demostren ter unha vida laboral de mínimo 2 anos e que podan compatibilizar con ese novo traballo que está moi mal pagado, poden ser 600 euros ou 700 euros por dar 6 horas semanais. Esa é a figura polo que entran moitas persoas e moitas persoas non entran porque é imposible ter no ámbito da arte contemporánea un traballo estable para estar cotizando a Seguridade Social 2 ou 3 anos. Entonces, ese é un dos problemas, que moitas persoas que entran por asociados, hubo tamén un grupo de profesores que dixeron, pero aquelas persoas mellor formadas non poden entrar como asociados porque non teñen un traballo estable. Entonces, a figura de asociado é unha figura que precariza, é unha figura moi precaria e que non ten, que a seguinte figura, digamos, é axudante doutor, contratada doutor, no meu caso, eu son contratada doutora e teño un contrato indefinido, pero para eso tes que pasar unha acreditación estatal ou unha agencia da ACSUG en Galicia para evitar a endogamia. É dicir, ten que ser, se creou para que fora unha comisión externa a que valorara os teus méritos. Por lo tanto, as dúas figuras son moi extremas, a figura da axudante doutor, poden acceder persoas que estiveron como bolseiras de investigación, con contratos, ahora as bolsas xa son contratos, pero son dúas figuras moi extremas. Son unha tremenda carreira de méritos, esta a burocratización da universidade tamén fai que cada vez haxa menos profesores implicados na xestión do colectivo, porque o propio sistema impón que se tes un sexenio de investigación das menos horas de clase e o sexenio de investigación depende do impacto internacional dos artigos que escribas, e iso é un problema para o individualismo tremendo, porque igual que falei do individualismo na educación dos artistas, tamén hai ese individualismo no que se valora do profesorado. Entonces, xa digo, o panorama é moi tremendo, é un gran tapón xeracional e se están incorporando novos profesores asociados. De feito, Berta Cácamo, cando morreu, había un mes que se incorporara de novo como profesora asociada, pero hai moitísimas persoas moi valiosas que non poden acceder por esas vías que son comuns a toda a universidade. Obviamente, nós non temos un estatus distinto por ser Facultade de Belas Artes. Non sei se con eso está claro, pero bueno, non sei se Huete ten outra visión de... Sí. Simplemente por a cuestión da excelencia e porque teño algúns amigos que considero que son dos millores que están traballando fora de España, en Estados Unidos, Indonesia, etcétera, non? Entonces, quería únicamente saber un pouco como era o estado actual de entrada. Conocía como era o Antergo e bueno, como é o sistema universitario en xeral, porque viví en épocas diferentes e inclusive fui un profesor de novo, non? Eu creo que simplemente, claro, simplemente agora empeorou esa burocratización da acumulación de méritos, digamos, e cada vez é peor, quero dicir, incluso se o pensamos ahora mismo, unha das saídas lóxicas dos graduados en Belas Artes están pensando en ser profesores de secundaria, pero para estudiar o mestrado de secundaria o goberno exíxelle ter un B1. Con eso consigue abaratar, con eso consigue ter profesores que falen inglés a coste cero. Entonces, é verdad que as novas xeracións se lle piden estancias no estranxeiro, premios, artigos con impacto internacional, todo a coste cero porque quedou o nome das becas, quedou o nome das bolsas, pero obteñen as bolsas de investigación, obtén solo aquela persona que ten un 9,8 que compite contra a universidade. Entonces, é un fraude, digamos, que pensemos que hai un apoio á investigación que non hai, que hai un apoio ás novas xeracións que non hai. O sea, a xente vai ao doutoramento pensando que vai a ter un apoio para investigar e iso
a beca a poden obter un de cada 20 ou un de cada 15, unha beca de investigación. O resto, moitos deles se van desanimando polo camiño. E isto, obviamente, o perdemos coa crisis e xa se quedou aí como moitas outras cousas. Hai algunha cuestión máis a plantexar? Sí. Só quería facer unha pregunta relativa ao número de doctorandos que pode. Só pode haber 11. Por qué? Que razón, que relación pode haber? Os novos programas de doutoramento impoñen moitas menos plazas que os anteriores programas de doutoramento. E, de feito, se penaliza tamén se non hai un número de teses leídas, se hai certa efectividade. Entre o público hai xente que está estudiando no programa de doutoramento e é ahora mesmo na titulación onde queda máis xente fora. Hai moita xente que quere facer a tese, que estuvo desconectada da facultade, que volve. Tamén temos estranxeiros. Hai unha estudiante da Illa da Reunión que se viu dende a Illa da Reunión a facer o doutoramento a Pontevedra e hai un gran tapón. Pero é unha imposición, de feito, ahora mesmo hai que ler a tese de doutoramento en 3 anos. E nos impuseron como unha especie de corsé como científicos, intentando que os grupos de investigación funcionen como os laboratorios. Os novos doutorandos se teñen que sumar a liñas de investigación, propoñen a liñas de investigación da persona que lle vai a dirixir a tese. E, polo tanto, sí, é verdade que na universidade cada vez temos máis corsés burocráticos. A unha persona é imposible que ao acabar o grado, o máster, a tese doutoral, que poda sacar, que teña madurez para sacar unha tese de doutoramento en 3 anos. Nos sabemos que é moi valioso cando a xente viviu, investigou, viaxou e volve a facer a tesis e, sin embargo, o sistema do Ministerio penaliza, non lle dan becas de investigación a aquelas persoas que pasaron un tempo entre o máster e o doutoramento. Solo lle dá beca de investigación a quen fixo todo seguido. O sea que hai moitas cousas que son moi absurdas. Bueno, digo, eu, xenera frustración tremenda entre xente que, habendo o paro que hai, non pode acceder a rematar estudos. Sí, bueno, sí. Pero bueno, é que non nos vamos a comparar con outros países onde hai residencias de investigación, apoio a investigación. Hubo unha rapaza cineasta de Vigo, Xisela Franco, que viña de facer un máster en Canadá e que cando me contou que en Canadá, desde o primeiro momento, axudas o profesor, tes unha beca, eu lle decía, Xisela, aquí non hai nada deso. O sea, decía, vas a ter un choque cultural volvendo de Canadá como cineasta tremendo, porque aquí deixaron as bolsas de apoio á investigación e logo é como un caramelo inexistente, é como a cenoura co coello. Se presenta a xente as bolsas e logo se dan conta que é ultra competitivo. Bueno, quedou o tono un pouco desanimado. Realista. Quería plantexarlle a Mónica como artista, seguro que coñece a moitísimos creadores e moitísimos actores culturais, se coñece a moitos que unha actividade creativa, actividade artística, por todo este un pouco ambiente do que falaba eu de desánimo e de falta de apoio. Se notas entre o mundo dos creadores, pois moita xente que un pouco renunciou un pouco ás súas ilusións por ser artista. Eu creo que sí. Podía dar nomes, pero bueno, non. Eu creo que sí, porque, a ver, nun primeiro momento te sintes culpable de que tú non estás facendo algo ben. Entón, claro, fracasas. Despois, empezas a ter un pouco dimensión de onde estás, que obxectivos tes, etcétera, etcétera. E tamén te sintes totalmente desarroupado, porque, claro, queres facer determinados proxectos, é que co tecido cultural que hai e co apoio que hai é moi complicado facer proxectos, é moi complicado expoñer, e é moi complicado, aparte porque os artistas vivimos de algo. Entón, claro, mentre non se contemple que os artistas vivimos
e comemos, e teña que haber unha profesionalización do artista, tamén en todo o tecido cultural. Pois claro, é que chega un momento en que tal o no, que por suposto que hai un desánimo tremendo e moitos artistas non é que o deixen, porque un artista nunca deixa de crear, eu creo. Pero claro, están aí como, non sei, supoño que o mellor sentíndose a veces culpable e cando fai unha reflexión, pois tremendamente decepcionado. Non sei se che respondí. Sí. O que intuía, vamos. Sí, pero xa que nos costa moitos. Unha pregunta no fondo. Ou si hai un sí, pero... Sí, Carlos. Sí. Hola. Eu quería preguntar o que falou a decana sobre as novas especialidades que se demandan e o conflicto entre alumnos a raíz de todo isto que estades falando. Supoño que ten algunha razón, non? Bueno, non contei os pormenores, hai unha limitación da Xunta de Galicia, digamos unha imposición, onde supónse que pola pirámide de poboación non a Xunta de Galicia, que é quen financia as universidades, na súa maior parte, non permite que haxa novas carreiras se non salen as plazas de outras carreiras. Isto é unha das claves do conflicto actual que temos en Belas Artes. Nos propusemos unha carreira de diseño e creación, pero para crear esa carreira con 45 plazas había que sacalas das 130 do grado en Belas Artes. Entón, isto é un dos pormenores, esta é a origen do conflicto. Eu son do plan da licenciatura donde xa tiñamos diseño e audiovisuais como especialidade. Entón, mediante unha enquisa, eu sabía que unha parte do alumnado que fai Belas Artes querría estudiar, por exemplo, diseño gráfico que non hai a nivel universitario en Galicia. Existe esa demanda, pero o conflicto grave foi por ter que sacar esas plazas, porque moitos profesores viron amenazados, daban unha asignatura, terían que dar, me acusaron de querer desmontar a facultade tal como estaba. O conflicto se visualizou cos representantes de estudiantado na Xunta de Facultade. E hubo, digamos, como calquer outro conflito, hubo como malos modos ou, vamos, e en ese sentido eu recoñezo que fui ingenua porque estaba convencida que hai unha demanda social, hai unha demanda do alumnado e hai un apoio da Administración porque a Xunta de Galicia reconoceu ese título como un novo título no mapa de titulacións, ganamos as votacións en Xunta de Facultade, pero ganamos en un pequeno marxe polo apoio do alumnado. Entón, hai unha parte do profesorado que mostrou a súa disconformidade. Entón, quero dicir, bueno, é un conflicto aberto e é verdade que as institucións somos moi lentas e non se pode mudar e ás veces, agora mesmo no mapa de titulacións de Galicia, se unha titulación non ten xente, lle obligas a reconvertir. Pero é un engaño á sociedade se ti reconvirtes en Ferrol unha titulación e lle pos un novo nome co mesmo profesorado que tiñas. Entón, quero dicir, a maneira de como funcionan as cousas, eu doume conta, e agora mesmo as universidades, por exemplo, Valencia, pero creo que tamén o facía Coruña, ofrecen másters oficiales que te levan ao doutoramento e másters non oficiales que costan moitos máis cartos. E eu digo, como unha familia pode entender que unha universidade imparte un máster oficial e un máster non oficial? Polo tanto, todo é moi problemático e, quero dicir, non é obxectivo analizar agora o estado da formación, pero, quero dicir, dende a universidade, pois, ao estrangulamento económico, fixo, cando falei das plazas, a propia universidade non te deixa sacar plazas estables, te obliga a sacar plazas de asociado. Non deixa consolidar plazas. Entón, polo tanto, hai moitos esas restriccións do Ministerio de Facenda ás administracións públicas influiu moitísimo en ese tapón. E hai un montón de personas que somos contratados doutores
pero que nunca seremos titulares funcionarios porque non se poden estabilizar certas plazas e, bueno, todo... Pero bueno, o que eu queria dicir é que a propia universidade tamén ten que facer unha reflexión sobre os cursos masivos online. Os MOOC, eu me fun a un curso de formación que deu a universidade, Harvard se está ofrecendo, as plataformas de Harvard e outros están ofrecendo cursos masivos online gratuitos donde só pagas unha certificación. Por lo tanto, as universidades estamos obligadas tamén a transformarnos e da igual que cambie un plan de estudios, se os profesorados, se a comunidade non quere transformar a maneira de traballar, a metodoloxía, seguimos, en moitos casos, como hai 30 anos, e non debería ser así. Pero sabemos que a todos nos pilla cansados, fartos da burocracia, e eu escoito, eso, algunha vez escoitei que o mal da universidade era a nova linguaxe pedagóxica. Eu non estou de acordo. Eu, no meu caso, teño unha vocación pedagóxica, mentras estudiei a carreira fun voluntaria na 11 e traballando con nenos cegos descubrín que me gustaba a docencia e fago esforzo por reciclarme como docente e formarme en traballo cooperativo. E así yo digo a algún compañeiro, temos que seguir reciclándonos, ti non podes seguir dando as clases como hai 30 anos. E para aprender a facer dinámicas de traballo cooperativo, pois fun a un curso deso, ¿no? Por eso digo que, bueno, a autocrítica obviamente debemos facela de xeito individual ou colectivo, pero temos moito máis poder de colectivo do que somos conscientes. Por iso digo, as novas xeracións se quereron ese discurso familiar de tú estudia, tú las mejores notas, despois de las mejores notas unha oposición, un trabajo fijo. Eso non é así. E algúns que entran en primeiro, lle digo, a túa avoa non pode creerse que os youtubers ganen cartos. É imposible para a sociedade pensar que hai uns rapaces que facendo tutoriales de cómic podan ganar cartos. Pois teremos que telo en conta. Eu non digo que a universidade se vaya a transformar cada 3 anos, pero digo que deberíamos ter como colectivo un debate como comunidade que non temos. E iso me desanima moito esa pasividade individualista onde cada unha das persoas di, bueno, pois se aquí non se pode hacer nada, emigro. Afortunadamente tamén hai xente que estivo fora e volveu. E eu creo que debemos darnos conta, non vamos a esperar a que se pase a crisis e que haxa cartos. Teremos que atopar novos mecenas, novos coleccionistas, crear edicións de libros de artistas, algo tenemos que facer, pero se necesitan moitas capas, claro. Vamos a esperar, na época que traballaba no CEGAC e empecé a dar clases na facultade, eu lle decía a algúns rapaces, non vas a esperar a que Fraga Iribarne entenda o land art, terás que facer o land art na finca da tua avoa con un colectivo, non esperar a que as autoridades entendan as novas manifestacións artísticas. Por iso este exemplo de Residencias Paraíso, de un colectivo que lle propuso a GADIC e foi o colectivo o que xestionou esas residencias, me parece un modelo super loable de un colectivo que se ponga a loitar coa administración para conseguir unha axuda, porque a queixa individual non nos leva a ningún lado. En fin, me solé un pouco meeting. Bueno, non sei se tedes algunha cuestión máis, se non penso que podemos deixar aquí. E pola tarde, pois, bueno, convoco vos ás 4:30 a conferencia de Antón Patiño sobre estrategias de futuro. Moitas gracias. Que maravilla que estés